A conselleira de Medio Ambiente participou no acto organizado polo Clúster Galego de Solucións Ambientais e Economía Circular Viratec en Ribeira, co gallo do Día Mundial do Medio Ambiente. Xunto co alcalde ribeirense apelaron á responsabilidade e racionalidade no consumo de plástico, dadas as graves consecuencias derivadas da súa contaminación na saúde, na economía e no medio ambiente. Realmente quen está involucrado como vos en dar solucións a estes problemas ambientales, pois debemos ser precisamente eses altavoces de que o resto da sociedade non tome a broma todas as consecuencias das accións humanas sobre o que é o cambio climático. A solución pasa, indubidablemente, pola concienciación dende a base, pero tamén polo desenvolvemento da economía verde, que propón un modelo productivo máis sostible, reducindo o lixo industrial e fomentando a utilización de materias primas recicladas. Temos por diante un futuro de emprego verde que Galicia hase de aferrar a él, non o pode desterrar. E para eso precisamos a vosa colaboración. É unha colaboración no ánimo da innovación, das mellores solucións posibles, da concienciación, pero tamén da información. Estamos faltos de información que ha de chegar a cada recuncho e que temos que empezar polos máis cativos. Son fantásticas as distintas plataformas que reivindican, pero esas plataformas han de ter unha mensaxe con un argumento e, sobre todo, han de basearse en estudios científicos que moitas veces non acontece. E que mellor que ir da man a administración co clúster, con este clúster como é Viratec. Estímase que cada ano acaban no mar entre 19 e 23 millóns de toneladas de plástico e cada minuto véndense no mundo 1 millón de botellas de plástico, envases que tardan en descompoñerse uns 450 anos.